Feliz Nadal aos 6 do Nadal. Estas festas se cadra son máis do 6 do Nadal que de ninguén por a concomitancia dos nomes. E eu quero enviar unha moi forte felicitación a todos os nenos, a todas as nenas, a todos os deportistas e as deportistas do 6 do Nadal, aos club técnicos, ao equipo directivo, en suma a todos, a todas as familias, desexándolles unhas moi felices festas. E quero felicitar a Rodrigo García, un neno de 10 anos que é o autor de a imaxe de a felicitación, con novo equipamento, con esta nova forma de ver ao 6 do Nadal, e no meu nome, en nome de toda a cidade, feliz Nadal ao 6 do Nadal.